Nós non estamos en contra do turismo, nin de que a xente nos visite e goce do que a nosa terra ofrece, mas nós nacemos co propósito de intentar mitigar os efectos nocivos deste modelo turístico que hoxe temos, que se basea na masificación e na explotación dos nosos barrios, contornas, parroquias e contornas naturais. Falamos do aumento desmedido das vivendas de uso turístico, que reducen a oferta e aumentan o prezo do aluguer. Ademais, acaban expulsando a veciñanza, non? Tamén pola sobrecarga que se produce dos servicios e infraestructuras públicas, pola precariedade laboral, polos impactos no noso medio ambiente, tamén polo conflicto que se xera moitas veces ca convivencia veciñal e polo deterioro e desaparición incluso ás veces do comercio de barrio. Por último, decir que é apostar por un modelo de monocultivo que supón esta masificación turística. Demandamos tanto a Xunta como os concellos afectos que actúen xa. Estamos falando en termos de vivenda, de frear as vivendas de uso turístico, pero non só iso, senón tamén mobilizar a vivenda baleira e aumentar o parque de vivenda pública e xerar os mecanismos que establece a lei para o control e regulación dos alugueiros. Por outra banda, a nivel de medio ambiente, o que exiximos é que se fortaleza os servicios públicos saturados pola masificación, pola chegada masiva de turistas, e establecer unha estrategia de mobilidade que sexa pública, combinada e sostible, precisamente fronte aos problemas do tráfico que estamos a ter a raíz precisamente desa masificación turística. Despois, a nivel de emprego, é preciso reforzar o que son as inspeccións de traballo e mellorar as condicións salariais e laborais, principalmente do sector servicios. Falamos da hostalería, falamos da limpeza, falamos do comercio. A nivel de medio ambiente, é preciso frear, limitar o fluxo de visitantes e as chegadas dos cruceiros á nosa cidade. Tamén aumentar o que son as zonas protegidas e, por suposto, velar que se cumpla precisamente co sistema de proteccións. Instamos as institucións a que realmente se poñan as pilas para ter unha estrategia de diversificación da nosa economía que non nos faga dependentes do monocultivo do turismo. E xa que estamos a falar dese proceso onde que está a Xunta de xerar unha estrategia para o turismo na nosa terra, pensamos que é imprescindible impulsar a participación cidadá e non só dos profesionales do sector, precisamente nas decisións que teñen que ver co modelo turístico